ca sardiña. De feito, as autoridades están moi enriba de todos estes pescadores que levan máis da conta as costas, porque logo pasa como o ano pasado que tivose que rematar antes a campaña pola escaseza deste peixe, sobre o que hoxe queremos preguntarnos por como vai esa campaña de captura. Dende hai uns días, os mercados de Galicia e do noroeste de España comezan a recibir peixe como bocartes, xurelos e xardas. Con todo, a presenza da sardiña, principal protagonista, é aínda escasa e limitada. Con menos de 2 semanas de actividade, a incerteza está presente. Aínda que a pesca comeza a repuntar, non se sabe moi ben como se desenvolverá a campaña. A pesca da sardiña é unha actividade que segue patróns naturais fascinantes, especialmente cando se realiza durante a noite. Durante o día, as sardiñas permanecen mar adentro, en augas máis profundas. Pero a noitiña, estes pequenos peixes acheganse á superficie, onde buscan alimento, o que as fai máis accesibles para os pescadores. Aproveitando este comportamento, as embarcacións pesqueiras empregan luces para atraelas cara á costa. Así, os pescadores logran capturar grandes cantidades, aproveitando a súa tendencia para achegarse á beira na escuridade. O futuro inmediato da sardiña parece estar marcado pola incerteza. Aínda que os prezos non son elevados polo momento, están a tomarse medidas para evitar un esgotamento prematuro da cota asignada. Nun contexto onde outras especies tamén están a gañar terreo no mercado, como o bocarte ou a xarda, a sardiña segue sendo unha opción accesible para moitos consumidores. Con todo, aínda é pequena, polo que moitos dos pescadores prefiren centrarse noutras especies, esperando que as sardiñas medren e alcancen a súa mellor calidade para a tempada alta. Aínda é demasiado cedo para saber se esta será unha campaña de recuperación para o mercado ou se seguirá a estela da campaña pasada, onde as sardías enchían a ría e superaban as cotas. Pois tomando medidas, efectivamente, para non esgotar esas cotas establecidas, a campaña que dicíamos que comezou fai uns días, a medida que con certo optimismo, non? Sí, Rocío, falamos da sardiña ibérica que é xestionada entre España e Portugal. Entre os dous países repártense 52.000 toneladas de sardiña a capturar. 33,5% España, 66,5% Portugal. En canto ao cerco galego, poderá pescar un 20% máis de sardiña este ano. A nivel nacional, a cota medra nun 16%. Por caladoiros, o caladoiro dos cerqueiros galegos, que é o Cantábrico noroeste, disporá de 10.100 toneladas de peixe. O Golfo de Cádiz, dunhas 7.200 e os xeiteiros das Rías Baixas unhas 445. O xeito é outra arte empregada para a súa pesca, arredor de 445 nas Rías Baixas. Dicimos, son en total 2.500 toneladas máis que en 2024. Fronte ao recorte sufrido no bocarte e na xarda, esperan que esta temporada de sardiña peche mellor que a anterior. Pero ollo, que os furtivos teñena no seu obxectivo. É unha das especies máis capturadas de xeito ilegal. Aínda acaba de empezar a campaña, comezou o pasado 20 de marzo, e xa comisaron máis de media tonelada ilegal en Corcubión, 600 kilos, 606 exactamente. As principais lonxas con vendas de pesca fresca de sardiña en 2024 en Galicia foron Ribeira, con máis de 4 millóns de kilos, un 28%, seguidas das da Coruña e a de Vigo, con máis de 2 millóns de kilos. Tamén a de Cambados. A nosa compañeira Alba López madrugou un chisquiño para presenciar a chegada dos barcos, a ver como é de tamaño e de calidade esa sardiña que hoxe chega lonxa. Pois si, hoxe tocou madrugar, son as 7:30 da mañá aquí na lonxa de Cambados, xa chegaron todos os barcos e como adoita a dicirse, pois xa está todo o peixe vendido, así que imos a comprobar como lles foi. Diana, que tal? Bo día, arrincou a campaña fai nada, 2 semanas, como está indo a cousa? Pois a verdade é que bastante ben, non empezamos así con gran cantidade en comparación con outros anos, pero bueno, xa levamos bastante tempo de sequía, por exemplo, en esta especie, e bueno, nin tan mal, os barcos están empezando a responder, xa vemos que é un tamaño bastante bonito, un tamaño medianeiro, e ben, arrancou o kilo, está oscilando entre 2 e 4 euros. Unha campaña que xa me estás a dicir ti, non? Que, bueno, empeza así pouquiño a pouco, o seu momento álxido será despois xa preto do verán, non? Sí, dentro de pouco, xa cando nos acerquemos a San Xoán, esperemos que a sardiña pingue no pan. Eso adoitase a dicir. Que tipo de flota está saindo agora a por ela?
Os do cerco empezaron a salir ahora os do cerco e, bueno, de momento ainda van poucos, pero esperemos que veñan moitos máis ao longo deste mes e empecen a arrancar todos. Están vendo cargados, non sei canto cupo poden traer aquí ata Lonxa. Bueno, agora mesmo non me acorda, non recordo os kilos exactos que poden traer, pero si están traendo os que veñen, os barcos que veñen traen o cupo. Os que xa non fan o cupo, xa non fan nin o traen pa aquí, non? Claro, temos dous tipos de flotas, non? Temos as de cerco e tamén temos a de xeito. Que diferencias hai entre o que poden traer? Home, pois é diferente. Mismamente a sardiña que vendo xeito está bastante mellor coidada, ben máis fresquiña e, como te fixas aquí nas caixas, ven aquí un pouco apilado todo a sardiña, entonces hai moita diferencia entre a sardiña do xeito e do cerco. Normalmente sempre se prefiere a do xeito, que está mellor coidadiña e non ven tan mazada de tantos kilos encima, ven con menos kilos nas caixas, e só é ser máis cara, lóxicamente vai xa vendida para a venta ambulante ou para as prazas de aquí de toda Galicia. Claro, porque hai moita sardiña que vai para fresco, pero esta prácticamente vai ir toda para conserva, non? Vai ir toda para conserva, precisamente porque ven máis moída, ao ser do cerco. Entonces, si, normalmente xa vai directamente para a fábrica, ao ser tantos kilos, xa vai. A do xeito, si, se vende no día, para vender no día, pero esta si. Hai moita diferencia tamén no precio, non? Dicíasme antes eses dous... De 2 a 4 euros no xeito, esta xa estamos falando que chega a 1 euro e a menos incluso para a fábrica, bastante a 80 céntimos, 70 céntimos, pode chegar o kilo. Pero estamos falando que abarcamos, leva moitos kilos a fábrica, leva mellor o tope dos barcos ou de todos os barcos. Irá subindo a medida que... Esperemos que sí, a medida que se poña un pouquiño máis gordiña a sardiña. Sodes optimistas, non? Sí, sempre, hai que ter fe en que veña moito o tempo mellor. Pois nada, moitísimas gracias, Diana, compañeiros, pois xa vedes que por aquí empezan xa a chegar os barcos, de momento hai boa cantidade e tamén boa calidade, pero a medida que pasen os meses que nos acheguemos ao verán, irá mellorando toda esta sardiña. Mirade. Claro que aínda... Grazas, compañeira, aí dende a lonxa de Cambados, e que aínda é cedo, non, María, para a sardiña, pero, bueno, polo menos é unha boa nova que esta campaña arranque, non, con boas vibracións. Pero é verdad que a sardiña ainda ten que engordar, ten que coller grasa en mes de maio, mes de junio, porque despois, cando ten esa grasa, colle ese olor característico da sardiña que a pos na parrilla e os veciños todos están mirando para ti a ver que faz. Pola aí nunha roandiña de broa, eso é un manjar. E logo non olvidarnos das conservas tamén, porque eu, por exemplo, nós consumimos moita conserva na casa de sardiñas, tanto a min como ao home gustanos moito. A noite, unhas latiñas de sardiñas a lo pobre, pero é romántico, que a túa latiña de sardiñas. E na casa, por exemplo, puñíamos, que non lle gusta tanto ese toque do aceite da lata, picábamos un pouquiño de cebola e chorrito de vinagre, está moi boa tamén a conserva. Ahora. Un bocata deses, así, moi bo. E logo, tamén interesante, non, Ana, que apuntaban aí de que, aínda que, bueno, pois que semella que empeza a cousa ben, pois que siga habendo ese freo, non? Pois agora, ademais, que están tan baratas, pois para non rematar anticipadamente a campaña, sí, non? Como pasou o ano pasado, que tivo que ser antes de tempo, xa é alarmante ese dato de, bueno, requisadas, non? Unha tonelada era. Fai pouco, ademais, fai na pouco, Coruña. entón, chama atención que siga pasando ano tras ano o mesmo, hai que, eu penso, non, endurecer pues, todas as penas contra este tipo de cuestións, pero tamén aproveitar que estamos, aínda que non sexa a máis sabrosa, se está por ese prezo no que está, 4 euros o kilo, pois hai que aproveitar, non? E a que traian, mercala. Sí, efectivamente. É un peixe excelente a nivel nutricional. Pois sí, eso que dicía Ana, efectivamente, fai pouquiño 5 embarcacións que foron aí interceptadas con excedente de sardiña, Sosantón. Bueno. E apuntaste tamén o plan aí da latiña de María ou non? Sí, pero pobre. Ahora as conservas pobres é verdade, xa pasaron tempo, ahora xa teñen uns precios moi razonables. De todas formas, según estaba falando, ese relato magnífico que ten María, non, de como explica as cousas. Claro, que estábamos apetecendo a todos. Eu xa tiña un olor, non, decía, debo ser dos veciños de María. Que vai o cheiro. É o olor a verán. Pero sí, a verano, é un produto moi noso, de feito as cacharelas de San Xoán, pois, son... A sardiñada é fundamental, non? Inda que agora hai xente que usa tamén o churrasco, pero bueno, as sardiñas son... Por certo, falando de churrasco, Manel, ti como as preparas? Non acordeime por non, fin de semana. Eu nas preparo, eu facía a miña abuela, e ora de vez en cando a miña nai, que me está vendo, a ver se prepara elañadas.
o sea, saladas, lavadas e secadas ao sol. Eso xa se come, eso se come crudo. Iso non hai mellor xamón. Non é? Só que esas costumbres están perdendo. Cando les vayan faltando esta xente maior que preparaba estas cousas, é unha cousa, eu animo a xente para que retome ese tema, porque se nas probachedes, eso, bueno, eso Unha está maravilla. exquisito. Por certo, que estaréis de acordo con